Eu desde pequeniña choraba para ser home, para poder ir ao mar. Nada en Castiñeiras, Ribeira e filla e neta de mariñeiros, a Gloria Lijó sempre lle chamou o mar. A principios dos 70 embarcou por primeira vez para traballar nun barco noruegués. A mí os noruegos dicíame que era unha gran dama. Non aprendeu a nadar ata que desembarcou. Rozaba os 60 anos e gañou varios campeonatos de Galicia e España e competiu nos mundiais nos Estados Unidos. Di no número 22 que fora un exitazo. Nos anos 90 fíxose coñecida en toda Galicia polas súas intervencións no programa da Ana Quiro. Ana Quiro nunca se me vai da memoria. Nunca. Ela a min tratábame como se fora da familia. A Universidade de Santiago distinguiuna cun premio como muller pioneira. Chorín tanto como a agua ten o mar. A principios de outubro fará 80 anos. Con 75 lanzouse en paracaídas desde 4.000 metros de altura. Hai que coller unha actividade que te podas mover, que vayas ali, que veñes acá. O que non se pode un é sentar na televisión a ver as novelas.